Don Casimiro Barcala, recíbeos na casa da Troia. Vou dicir un detalliño, achegados un poquinho máis, porque na miña época, a verdade é que estaba a funda Suiza. Non sei se coñecedes un poquinho Santiago, estaba a funda tamén das hermanas a Maño, que tamén era interesante, non? Pero debedes saber que todos aqueles que tivemos a dita de estudar nesta pensión de estudiantes a máis universal, porque será inmortalizada por don Alejandro Pérez Lujín, a pensión de estudiantes de dona Generosa Carollo, todos aquellos que tuvimos el alto honor de estudiar aquí seremos troyanos toda a vida. Hoxe en todo o mundo se celebra o Día Internacional dos Museos, 8 museos de Santiago organizamos diversas actividades e máis xornada de portas abertas, e no noso caso en concreto facemos visitas guiadas dentro do museo ao longo de todo o día, de 11 a 2 e de 4 a 10 da tarde, a cargo das nosas guías habituais, Carmen e Marta, e xa ás 8:30 imos facer unha actividade especial que xa fixéramos o ano pasado, que é o roteiro troiano con Casimiro Barcala, máis co acompañamento musical dos troianos de Compostela. Para nós, coido que para os compañeiros significa visibilizarnos un pouquiño máis, e buscamos tamén achegarnos a novos públicos. A xente se achegue, darse a coñecer, que teñan en conta os museos da propia cidade, non? Este ano hai un lema que é museos hiperconectados, pois nos intentamos ofrecer unha programación que conectase, digamos, pois as tradicións máis antigas, como pode ser a artesanía do barro, con actividades máis actuais, pois por exemplo, como o grupo que temos en concerto esta noite. Hoxe en concreto viñemos aproveitando o Día dos Museos, viñemos a ver un contacontos que lles encantou, nos encantou a todos, pero no caso do contacontos traballa moito non só coa imaginación, sino que traballou moito con recursos. Para os nenos é unha inspiración, non? Pois é un taller de introducción á olería, sería, máis que nada que a xente que se anime que poda practicar o de torno. Sería basicamente eso, polo menos romper un pouco o xeo de ver como vai. E aproveitades esta xornada do Día Internacional dos Museos, de portas abertas, para poñervos aquí un pouco máis cercanos a todo o mundo. Sí, home, porque habitualmente no taller, casi todos estamos tisó no taller, ven a xente que si che ven, pero os que veñen por ali, se non, non. É moi raro que tornes en público, rara vez. Entón, pois é unha boa cousa. E que tal con este público, así, cos nenos? Ben, acabamos de empezar. A principio costalle, por exemplo, esta rapaza animouse, pero non crees que se anima todo o mundo, eso de probar, non todo o mundo, non. Ou sexa que ti eres unha das participantes, non? Ti viñeches por aquí e dixeches voume animar a facer iso. Sí, me hablaron del taller y como nunca lo había probado, pues por hacerlo. E que tal se che está dando? Bueno, yo creo que bien.